Teño medo ás palabras, e o misterioso poder que teñen. As palabras poden mancar, lacerar, ferir fondamente, e incluso roubar a alma das persoas. Hai quen lle ten medo á oscuridade, aos fantasmas, aos mortos, as meigas ou os monstruos que xorden do masín. Pero nada diso pode roubarnos a alma. As palabras poden facelo, e as palabras existen. Probemos dicir refugiado, inmigrante ou vagabundo. As persoas deixen de existir e automáticamente pasan a ser cifras en alma, afastadas de nós, deixan de doer e de pertencer á nosa especie. Así é máis doado cegar os nosos sentidos. Temo as palabras, a forma de pronunciálas, o silencio a noso redor, o silencio da ignorancia ou do medo. É o mesmo. Non quero sementar estas palabras, non quero roubarlle a alma a ninguén, non quero perder a miña alma. Teño medo. Teño medo.